¿Sabía usted que el alcalde de Ourense ha declarado hoy como investigado por un presunto delito de apropiación indebida? ¿Sabía que la acusación le atribuye un plan para enriquecerse a costa del erario público? ¿Cómo es posible cobrar 77.000 euros brutos al año con dedicación exclusiva y gestionar al mismo tiempo una televisión privada? A eso tendrá que responder el único alcalde de Galicia que no publica su patrimonio. Y por otra parte, ¿qué nota le pondría usted al estado de las calles y aceras de la ciudad? Y además, ¿hay suficiente policía en las calles de Ourense? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2540 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana de la mano de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: mexicanos, argentinos, chilenos y peruanos, la nueva mano de obra. Empresas intermediarias captan trabajadores en esos países para cubrir vacantes en Ourense. Además, el periódico revela que la provincia vivió el enero con menos sol en 3 décadas y que los médicos recalcan la necesidad de salir a la calle aunque llueva. Otra noticia tiene que ver con nuestro tema del día. Jácome declara hoy ante el juez investigado por apropiación indebida. Además, la conselleira de Vivenda le pide diligencia al Concello para la cesión de una parcela municipal en el 21 para construir vivienda pública. La foto de portada es para el rescate en o barco de un adolescente que se lanzó al Sil persiguiendo una pelota. Para analizar este e outros asuntos, contamos hoy en este programa co integrante do Consello da Policía, Roberto González. Benvido, Roberto. Moitas gracias por contar comigo. Tamén contamos co deputado autonómico do BNG, Iago Tavares. Benvido, Iago. Moitas gracias. E por último, contamos coa presidenta dos veciños da Ponte, Olga Giraldez. Benvida, Olga. Mollado día. Sin máis demora, arrancamos con el tema del día. Y arrancamos con la entrada, o mejor dicho, con la performance teatral a las 9:15 horas del alcalde de Ourense en el edificio judicial, a donde acudió para declarar como investigado por un delito de apropiación indebida a raíz de una querella presentada por su hermano derecha, Telmo Ucha. Allí le esperaba el juez Leonardo Álvarez. Veamos las primeras imágenes de Jácome entrando en el juzgado en Viernes de Entroido. A ver, micrófonos, por favor. Micrófonos para aquí. Tranquilo, está bien. Bueno, quiero hacer unas declaraciones de vital importancia y es que pido a toda la ciudadanía que participe en el Entroido, en el Carnaval de Ourense, del sábado al martes, al miércoles, que es el entierro de sardina. El sábado empieza buen tiempo, tal como pronostiqué, para llover, así que hoy a las 8:30 haré el saludo del alcalde en la Plaza Mayor. Ahora tengo que salir de viaje después de estar en el juzgado, pero espero estar a las 8:30 en la Plaza Mayor. Y luego los 4 días grandes del Entroido, de sábado hasta el martes y el miércoles entierro de sardina. Les espero a todos en el Entroido de Ourense, así que felices carnavales. Que gañan polas súas actividades empresariais? Que o que gañan? Cuidado. Entroido, non os perdáis, Entroido. ¿Qué tal la noticia? Bueno, ahí está el alcalde de Ourense convirtiendo en una mascarada su entrada en los juzgados y rehuyendo, como siempre, dar explicaciones sobre su patrimonio. Recordemos que el alcalde de Ourense tiene uno de los sueldos brutos, uno de los sueldos más altos, es 77.000 euros brutos anuales con dedicación exclusiva, lo que de entrada no parece muy compatible con otros negocios. De hecho, en 2019 Jácome iba a presentar una solicitud de compatibilidad ante el Pleno, pero decidió retirarla a instancias
del entonces asesor jurídico adjunto Juan Ramón Costas. Y qué casualidad, el asesor jurídico que en 2019 le aconsejó a Jácome que no presentara esta solicitud de compatibilidad, pues hoy acudió al juzgado como testigo y desde noviembre es el City Manager o coordinador general del Concello, uno de los puestos mejor retribuidos del consistorio ourensano. Bueno, ¿qué te parece, Roberto, la entrada de Jácome y la situación judicial del alcalde de Ourense? Pois, unha vez máis, demasiado ruido, demasiada confrontación, demasiados líos xudiciais. Pareceme que neste caso ese o alcalde ten ese salario que son bastante elevado para calquer cidadán, tendo en conta os soldos que ten unha persoa en Ourense, as dificultades que eso conleva para chegar a fin de mes, pois pareceme que hai que ter transparencia, hai que decir o que ganas, o que tes, hai que decir se estás xestionando outros negocios particulares e obviamente penso que, como no seu momento se puxo de manifesto, eso é incompatible co salario que ten como alcalde. Co cal a min, é dicir, que as imaxes que saíron, o que puxestes agora, pois fomentan un pouco esa crispación dos cidadáns, que está ben as festas, está ben o entroido, pero no fondo está a xestión dos recursos dos cidadáns, a xestión da política municipal, e nese sentido pois penso que hai moito que mellorar. Non sei como lle sairá esta causa, hai que apelar á presunción de inocencia, hai que apelar a que, bueno, pois que terá unha fase de instrucción este procedemento, pero, bueno, xa son moitas causas, moitas citacións, moitos días, moitas noticias, Ourense no mapa das televisións e dos medios de comunicación a nivel nacional, non por a súa xestión, sino por saídas deste tipo. Penso que eso confundimos a veces o que a os impactos ca reputación e ca un pouco co bo nome da nosa cidade. Creo que somos noticia, o noso alcalde coñecido a nivel nacional por eses desmáns que ten habitualmente, por declaracións e por feitos que fai no día a día. A min eso, sinceramente, non me gusta. Non me gusta que cando alguén se refire a Ourense, se refire ao noso alcalde, pois que se refira nos términos de mofa. Eso realmente dame pena, dame mágoa. Esperamos que si realmente delinquiu, se está facendo, apropiando indebidamente, pois que teñen pague con el como pagaría calquer cidadán. Cando na declaración da renta alguén non declara os seus bens ou comete algún tipo de irregularidade, pois ten que pagar. No xulgado igual, pois penso que a lei debe ser igual para todos, e se hai ilícitos suficientes que para que o xulgado admita a trámite esa denuncia de Telmo, imagino que habrá indicios suficientes para que haxa unha tramitación, e se ten que ser logo nun xuicio oral condenado, pois que pague por eso, como pagamos calquer tipo de cidadán. Obviamente, chama a atención que non sexa transparente, é dicir, se ti non tes nada que esconder, pois non tes ningún inconveniente en publicar os teus bens, publicar o que gañas dun lado, o que gañas do outro, exporte ante a cidadanía. Neste caso, pois non é así. Iago. Pois mira, a min todas esas imaxes me producen bastante tristeza, porque non se pode frivolizar con cousas serias, e serias é a transparencia e a exemplaridade na xestión dos recursos públicos, que é do que estamos a falar. Entón, que se frivolice con eso, pois me parece que en termos democráticos pois é moi triste e revelador da democracia que estamos padecendo. E entre todos, non todos coa mesma responsabilidade, pero se está contribuindo. Eu establecería unha diferencia principal. É diferente a responsabilidade penal e a responsabilidade política. A responsabilidade penal, efectivamente, nos tribunais de instancia. A responsabilidade política é noutro foro. E é moito máis exixente. E debe ser moito máis exixente. E despois, eu faría unha pregunta. Estamos de acordo con a falla de transparencia nas declaracións de bens e de actividades? Eu creo que ten que responder a cidadanía e temos que responder os partidos políticos. Porque eu quería participar unha cousa. Isto do que se está a falar non é moi diferente ao que acontece nun alta responsable do Partido Popular en Galiza, que llevamos reclamando efectivamente que aclare si ten participación máis da permitida en unha empresa que contrata coa Xunta de Galiza, e mutis polo foro. O propio Núñez Feijóo ten pendente de xustificar no Parlamento de Galiza un incremento patrimonial en ano e medio de 850.000 euros. O marxe, que eu non discuto nin cuestiono a licitude, pero por transparencia debemos de participar esa información. E despois a cidadanía
eu creo que debe exixila a Jácome, que eu creo que é espantoso, pero non podemos lembrar que fomos votar despois de escoitarlle que ia pegar el palo a lo grande unhas cousas que desgraciadamente eu non me atrevería a decir que eran brincadeiras, polo menos medo no corpo meteron. Pero a ciudadanía tamén temos que decidir si este tipo de corruptelas aceptamos ou nos parecen admisíveis, porque xa non é acaparo máis. A corrupción non é de balde. É dicir, cando se fala, hai uns estudos, non sei con que rigor, pero se fala de que a corrupción no Estado español provoca un detrimento económico de 90.000 millóns de euros. Eso vai sanidade, eso vai no ensino, eso ten consecuencias, eso vai na seguridade, na función pública, nos servicios sociais. É dicir, manter este sistema ou ser condescendientes con prácticas corruptas afecta aos servicios sociais, afecta despois que nos cancelen citas médicas porque non hai facultativos. É dicir, teñen consecuencias. Agora ben, na nosa mão está se as toleramos ou que se fagan obras cunhos materiales ou outros e que despois pase o que pase, cachamortos, en fin, a situación non é boa, é grave, pero nadie lle pon cascabel ao gato. E os que estades en parcela de poder deberíades, bueno, sí, estar nun parlamento, estar nunha concejalía, deberíase enfrentar un... Eu lembrome cando eu fui concelleira que tuve que presentar o meu patrimonio, e cando me fun tamén. Eso é moi sinxelo de sabelo. Por que non se observa e se deixa ir todo? E o que máis me molesta, perdón, o que máis me molesta desta situación é que unha persoa que foi de confianza do alcalde, se é verdad que a situación é a que é, pois que estuvera, transixira, e agora que son arrebatos de... é un xogo de nenos, é que empezamos o xogo de nenos por todos os lados. Se este home, Telmo, que non teño nada nin contra un nin contra outro, se Telmo presenciaba, conocía, sabía, por que non nese momento non o dixo? Porque en ese momento a lo mejor nos repartimos la tortilla, non lo sé. Pero deixache a pensar, é que non o sei, deixa a pensar que a veces que é como un capricho, pois agora trinco, tora, non o sei. A xusticia fará a súa labor, considero, e veremos. Pero non me entraría a cuestionar a motivación do denunciante, senón me parece moito máis relevantes os feitos denunciados. E carai, que unha vez máis estamos a falar de feitos denunciados por unha persoa próxima que por as circunstancias que foran, pois isto pasa moi frecuentemente, decide contalo. Pero bueno, con independencia de relevancia penal, que eso que o diriman no Tribunal de Instancia, pero eu creo que políticamente, se esos feitos son verdade, pois bueno, eu creo que as organizacións e a ciudadanía debería tomar nota da cidade que queremos. Perdona, Iago, son feitos vixentes, quero dicir, non é algo que transcurriu hai 10 anos, está ocurrindo, está cobrando agora mesmo, hai unha televisión privada, quero dicir, está pasando agora mesmo, non é un asunto que caducou ou que pasou aí. Pero que temos unha xusticia tan mala que non é capaz de investigar? Bueno, a xustiza actúa por denuncias. Eu si creo na xustiza, como creo tamén nas forzas e corpos de seguridade. Hai bons profesionais e máis profesionais, malos profesionais, pero en este caso a xustiza actúa en función dunha denuncia, e eu non teño dúbida que actuará. Pero en todo caso, volvo ao principio, por favor, non confundamos entre responsabilidade penal e responsabilidade política. Claro, hai moitos feitos que o mellor non teñen relevancia penal, nin teñen por que telos, e son políticamente inadmisíveis, e son socialmente inadmisíveis. É dicir, o mellor unha incompatibilidade non ten relevancia penal, aquí estamos falando de malversación, pero unha incompatibilidade non ten relevancia penal, pero o mellor éticamente non se debe consentir en políticos. Para eso está a transparencia. Por certo, xa te digo, o que no Parlamento, porque estou eu de representantes do meu grupo do Bloque Nacionalista Galego nesa comisión, non se convocou dende hai 2 anos. Por qué? Porque na primeira reunión falamos desa irregularidade dunha alta responsable do Partido Popular.
E a partir de aí o que se fixo foi non volver convocala. Non, home, para que non traballedes. Encima de que vos fan un favor, que non vos fan traballar... Pois mira, home, por non. onde xa insistimos varias veces en que queremos traballar. No, cada porque un queremos lo transparencia, suyo. porque non é unha broma. Porque Claro que non. si esas corruptelas na adjudicación de contratos poden beneficiar unha empresa determinada, pero prexudican a outras moitas. Sí, por supuesto. Que se van á rúa por non ter padriño e crean unha situación de corrupción e unha situación de irregularidade e arbitrariedade que eu creo que non é bo nin para os servicios públicos, nin para a prosperidade da sociedade, nin das empresas. Pero por eso a labor da oposición é moi importante en calquer, no Parlamento, no Concello, no Goberno, ese acceso á información que che otorga a lei, hai que tratar de exixilo con todas as garantías, porque se ti non tes acceso á información, dificilmente podes facer a túa labor na oposición. Co cal, aquí no Concello de Ourense, a oposición ten un traballo por diante para fiscalizar cada contratación que se fai, para ver se hai xente enriquecéndose, se hai círculos cercanos, e eso eu penso que é un debe que hai que traballar e que en todos os sitios se ti tes indicios, aí tes que presentar unha querella ante a Fiscalía e igual eso ten repercusión penal, pero aí coincido tamén contigo que hai que separar o que é a responsabilidade penal da responsabilidade política. Que pasa? Que aquí a Jácome, pois a responsabilidade política, a súa forma de actuar, de xestionar, pois está lle dando resultados, porque, é dicir, nas últimas eleccións municipais pois acubo resultados. Co cal, hai que ver un pouco que tipo de cidade, que tipo de representantes públicos queremos. A min, por lo menos, non me gustaría que alguén que ten un salario elevado, pois que xestione dunha determinada maneira, enriquecéndose ilícitamente co diñeiro de todos. Co cal, veremos que é o que pasa nas próximas eleccións e veremos como transcurren os procedementos penales. En principio, para min, Jácome é inocente, porque, de momento, foise librando de todas as imputacións que tivo hasta o momento. Hai 2 días presentouse o informe de Transparencia Internacional correspondente a 2025, no que España perdeu 3 postos. Estamos na metade desa clasificación que abrangue a 182 países, na metade, por detrás de países como Qatar e Arabia. En xuño presentouse no Congreso dos Diputados o informe de transparencia relacionado cos partidos políticos españoles. Nese informe, Democracia Ourensana é o partido menos transparente de España. O partido máis transparente son Junts, RC e o PNV. Iago. Ben, fiando dúas cousas, non? É dicir, eu creo que a cidadanía ten que decidir o modelo de sociedade na que quere vivir, de transparencia, de exemplaridade, de igualdade. Eso é o que se decide nas eleccións. E eu creo que eso é moi importante ter en conta que cada cidadán somos soberanos e decidimos a sociedade e o conxunto de organización que queremos ter, non? Sobre a transparencia, recollendo, porque a verdade son bastante contumaz e persistente, é dicir, non serei moi listo ni moi hábil, pero son insistente. Mira, eu pedín 3 veces, incluso tamén teño que decir, privadamente denunciei a situación que estaba a pasar a presidente do Parlamento, porque pedín 3 veces visitar, como deputado, o Centro de Menores de Monteledo de Montefiz. O centro, digamos, que é unha, entre aspas, prisión de menores privatizada, de xestión pública. A Xunta díxome que non tiña dereito. Algo, bueno, incluso podo decir, porque xa o dixen públicamente, Santalices estaba asombrado de que me dixeran eso. Porque, sí, por suposto, teño dereito. Ben, eu pedín información sobre as actas de inspección ás residencias de maiores. Incluso a Moeiro e outras xestionadas por as mesmas empresas. As actas de inspección, os procedimentos sancionadores, porque pode ser que a inspección actúe. Eu confío na inspección de servicios sociais. Pero despois, que pasa con esas actas de inspección? Se guardan nun caixón? Que pasa con ese procedimento sancionador? Se deixa caducar? Fan que as empresas incumplidoras de atención aos maiores, que non falamos de cosas menores, se salgan de rositas. A Xunta tamén negou porque non tiña dereito a darme esa información. Esa é a transparencia, claro que vamos mal, pero as consecuencias non é que para Iago Tavares, as consecuencias son para os menores que o mellor non están seguindo ou sí uns programas de reeducación adecuados, ou son para maiores, que despois nos asombramos cando se descubre o da Moeiro que non estaban ben atendidos.
Eso tamén é a transparencia que ten que decidir a cidadanía e, oiga, tamén os responsables políticos. Pero non hai mecanismos superiores se a ti che denegan esa entrada, ese acceso, esa visita para que ti poidas recurrir. Xa sei que obstaculizar un pouco a labor, pero como di apelabas de que vamos hasta o final con este proceso, pois igual hai que buscar ferramentas ou legislación a nivel do organismo que sexa, incluso da Unión Europea, decir, oiga, facilíteme usted a xestión, eu son un diputado autonómico e a lei reconóceme pois fiscalizar certos procedimentos. Mira, Robert, para que funcione mellor. En primer lugar, nós estamos nunha institución política representativa. Podo decirche o que fixen, unha iniciativa levar para presentar no Parlamento para que votara o Partido Popular, pedíndolle que cumpriran a lei. Nada máis, votaron en contra. De cumplir a lei. Non lle pedía nada en concreto. Cumplir a lei, votaron en contra. O argumento, unha sentencia do Supremo de 2025, donde o Partido Popular era parte. O Partido Popular defendía o mesmo que estaba dicindo eu, que non é nada novedoso, xa existían moitas sentencias precedentes. Non é unha cuestión, digamos, que todo teñamos que judicializar. Estamos convencidos de que queremos transparencia. Porque hoxe goberna o Partido Popular, mañá, digo eu, espero, nesa esperanza estamos, gobernará o BNG. Pero non é cuestión só deso, é cuestión da sociedade que queremos. Queremos unha sociedade transparente, unha sociedade democrática, que cuiden os maiores nas residencias. É eso. Non o que teña que decidir un xuez todo. É unha cuestión de política democrática, de convencemento, non é partidista, nin do bloque, porque mañá pode ser inversa. De feito, o Partido Popular queixábase contra o Goberno do Estado, e o Tribunal Supremo terá razón. Pero nos concellos onde goberno por exemplo, o Bloque facilita a oposición ás tarefas. E que o problema é que vese que estamos nunha órbita de todo o que propón a oposición parece que teño que votar en contra. E a veces hai que buscar, hai que falar, hai que intentar buscar acordos. Claro, o que vexo é que nun sitio reprochas unha cousa, pero logo eu non dou exemplo no outro lado. Entón, a veces os cidadáns percibimos un pouco esa desazón. Eso que estás dicindo, que estás insinuando, digo, utiliza como defensa, non sei se é verdade ou non. Non sei se é verdade ou non. Non sei se acontece en ningún sitio. Por tanto, non podo falar deso. Sei do outro porque acontece. En todo caso, se os meus compañeros fixeran eso, está mal feito. E deberían rectificar. Pero nin ti eu sabemos que eso pode acontecer. Pero se eso fose así, non está ben. Eu non podo defender actitudes porque os fagan os meus. Non. O que está ben independentemente de quen o faga, e o que está mal con independencia de quen o faga. E se non pensamos así, penso, estamos fastidiados, é a miña opinión. Olga, a Asociación de Veciños da Ponte Transparente. Sí, podedes ir ver todo cando queirades, aí non tendes ningún problema. Sí, a presidenta o é e os demais teñen que ir por o mesmo sitio, non. Bueno, a ver se cunde... Sí, podedes ir cando queirades, sin avisarme previamente, o sea, non hai ningún problema. No. Inspección por sorpresa, non nos sorprenderíamos de nada. No, eu non me vou a sorprender de nada. No. A ver se cunde, a ver se... No, porque sabes unha cousa que é importante. Eu, por elección popular, se me deu esa responsabilidade, que non é ningún cargo, é unha carga de carai. Bueno, entonces non gano nada. Hai a veces os veciños dicen, pero tú pagas, como todo fillo de veciño. Eu, a única cousa que fago que non fai nadie é ir ás 8:30 da mañá e virme para a miña casa ás 9 da noite. Eso é o único que fago a maiores. Onte tuve unha visita de dúas socias de unha asociación do centro e se sorprendían muchísimo da actividade que había na ponte. Bueno, pois eso é o único que teñen que investigar. Se son tonta, que sí, que me certifiquen, porque é o único, xa non me queda outra. Desde logo pode velo, quen queira as contas clariñas, eu pago, pagamos todos, as actividades que se fan pagan os demais e eu tamén, e non teño nada de que... E unha pregunta que che quería facer, Olga, a xente nova participa? De 18 non, pero de 25 para arriba sí. E temos homes, incluso algún facendo encaixe de bolillos. É novedoso, pero hai. E temos homes que van a pilates. Que eso costou moito introducilos, pero sí, temos 6 homes. Facendo pilates. Facendo pilates. Bueno. É verdad que temos unha venezolana que é maravillosa. O que pasa é que facer publicidade á rapaza que é moi boa, jolín. Sí, señor.
Pois sí, señor, aí temos dando exemplo a ponte, Roberto, pero cambiando un pouco o escenario. Bueno, non moito, porque tamén seguimos na ponte no resto dos barrios ourensáns. Antón Rexión publicaba que unha muller solicitaba 51.283 euros por unha caída na Rúa Santo Domingo. Bueno, levamos xa 25 días, creo, non sei xa canto, xa perdemos a conta, chovendo. E, lóxicamente, pois, bueno, haberá infraestructuras que se deterioren. Pero, bueno, o que eu quería preguntarvos, que nota lle poríades as rúas, as beirarrúas da nosa cidade? E tamén se notades hai diferenzas entre o centro e os barrios. Camiñades seguros ou tender medo a pisar algunha fochanca? Isto é máis ou menos a historia. É certo que con 25 días seguidos de choiva, pois hai moitas losetas nas virarrúas que están levantadas e que supón un risco, é dicir, ti vas camiñando e tens que ir permanentemente máis para evitar unha caída ou para evitar unha salpicadura. Entón é complexo, a situación agravouse nestes días, pero é certo que polo menos hai zonas, eu penso que na zona da ponte, no extrarradio un pouco da cidade, está un pouco máis descoidado, que son as aceras. E fai falta un plan, como decíamos outro día, pensar no futuro, non por algo que quede bonito agora, pero dentro de uns anos, pois isto empeza a deteriorarse, non? Viñamos con Olga para que comentaba unha situación que teñen ali na asociación, de que un material que se pon no seu momento que non é máis apropiado, e agora pois veñen os problemas. Entón, penso que o mantenimento é moi mellorable, penso que a inversión neste tipo de situacións é moi mellorable, por suposto que non se espera que chova durante tantos días, pero pode pasar, e neste caso está sucedendo. Somos moi culpables a veces os veciños, e ahora como sacaches o da asociación, somos moi culpables os veciños, porque dicen, bueno, este alcalde fai cousas, entonces os veciños o que lles interesa é festas e historias. Que cando o alcalde, me consta, unha cousa se lle comunica, faina de inmediato, pero a xente non se entera de que hai chamades de pochancas, bueno, chamolle baches. Cando hai baches, cando están algunhas calles intransitables, porque reventas unha roda por menos de nada, amortiguacións e demais, sufren o seu. Eso a xente non... total, pero tamén é verdad que hai moita xente que non sale do seu entorno pequeniño e entonces non ve como están, porque, bueno, empezando pola 52 e seguindo por o resto das carreteras están como están. Eu lle transmitín hai 2 días ao alcalde un problema que estábamos vivindo na asociación por un edificio que se gastaron 2 millóns e pico de euros en reestruturalo, e cando eu comuniquei, pois ao mellor con 200 euros, solucionábase, vale? Non se me fixo caso, non lle comuniquei ao alcalde, comuniquei a quen correspondía. Pasaron xa outro día, hai 3 días, xa se me acabou a paciencia e lle mandei un mensaxe ao alcalde. A miña sorpresa é que anteonte xa foron marcar o sitio. Onte estaban ali os traballadores empezando e hoxe se comprometou a ir un jefe de servicio. Entonces, e ademais cabreado, cando eu lle dixen ao alcalde iso que era o que estaba sucedendo, que poñía en conocemento del, actuou. Pois se os veciños fixéramos o mismo, oigan, miren que hai isto, ou viñeran comunicar directamente á asociación, eu o transmitía. E aí sí que non podo dicir que se dormiu. A cada uno los suyos. Tamén se non o fixera, diría, pasa de min como da chuvia. Pois non. Bueno, pero neste momento non actuaron, Claro, a min sí me actuou, É no local, é dentro do local, pero actuou. Iso é verdade, que reconocerlo. De novembro con fotografías ben asuntadiñas no informe e aí está. Sí. Eso xa é un... Sí, un socavón, claro, non é un bache. Iago, ti como mira, eu creo que hai dúas cousas, unha falla de planificación. É dicir, empezamos aí, pois, en función de, chama a Olga, pois, o mellor atenden aí o problema que teñen en Ponte Canedo, pero en outros sitios, pois, non, eu creo que ten que haber unha actuación global, un diseño de necesidades e de actuación e de ver como queremos tamén ter a cidade, non? E despois, a mí unha cousa que me chama a atención é as obras executadas, porque moitas destos charcos que ves, é dicir, ou piscinas, de mellor debe de ser que, por exemplo, en Valle Inclán están facendo unha das moi prometidas piscinas, son obras que deben de estar en garantía. É dicir, recentemente, ou a pouco de ser executadas,
xa había unha piscina en medio ao lado dos contentores en superficies. Si baixas a Cardenal Quevedo, tamén, non sei se a obra estará moi ben executada, pero tamén cando chove asulaga a beira rúa. E despois hai outra cousa que, perdoade, porque si me toca preto e algo que me parece sorprendente, o Camiño Caneiro entre Celso Emilio Ferreiro e a Avenida Habana é imposible que transite unha persoa discapacitada, é unha persoa con mobilidade reducida, unha persoa que vaya con un carro de bebé ou dúas persoas que queran ir xuntas. É imposible e non importa. Non importa. É dicir, estamos mirando a ver onde podemos facer unha actuación o mellor necesaria pero non prioritaria. Eu creo que, en fin, bueno, a entrada do xulgado de hoxe o di todo. É dicir, unha despreocupación, unha frivolidade con cousas importantes, con momentos importantes e con outros que tamén o son, non? Bueno, mágoa. Bueno, se queredes facer, porque xa está máis fora de tempo, unha reflexión moi pequena sobre calquera dos dous temas. Roberto. Que hai que afilar o inconformismo, dio o eslogan da región, e penso que é importantísimo que os cidadáns se den conta de que a situación na cidade é moi mellorable, pódense facer moitas cousas, é dicir, como colectivo, pero tamén individualmente, pois, dende comunicar as incidencias, presentar as cousas por escrito, ser insistentes e ser exixentes que a xente que nos representa, tanto en todos os ámbitos, tanto públicos como asociativos, pero temos que pôr cada un pouquiño un anaco da nosa inquedanza para mellorar a cidade. Mira, unha frase que dixo antes Olga, os veciños deronlle a responsabilidade, porque os veciños somos os que damos a responsabilidade, e na responsabilidade estar darlle unha persoa responsable ou non. Olga. Vamos a ver. Eu comentaba onte nun medio e atacaba un pouco a policía. Non atacaba a policía, e me parece que non emitiron completo ese reportaxe. Eu digo que están sucedendo moitísimos incidentes, roubos e demais na ponte, temos unha inseguridade total. Hai uns meses tuvemos unha entrevista co comisario, a Policía Nacional si se ve un pouco máis, polo menos pasa por a Ponte Nova e xa sabemos a onde van. A local, eu non sei se está todos os días de vacacións, terei que preguntar. Será que hai moitas fochancas ou chove? Non sei. Iba a dicir outra cousa, pero non a vou dicir. Deixo para outro día. Bueno, aí deixamos ese interrogante. A Etequí en portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, na web de la región, laregión.es. Agárdolles Etequí o vindeiro luns ás 11:30 horas. Eso sí, ahora toca disfrutar do entroido de verdade, porque as cousas serias son serias e as cousas de disfrutar son de disfrutar. Moitas grazas por seguirnos.